A hostia máis grande que lle das a un tipo é deixar de validalo. Sabes? É como eu puiden quererte moito e mirar por ti e coidarte, pero agora que me enseñas o monte de merda que és eres máis de lo mismo, eu retíroche a miña validación. Que estás moi ben, que tes 12 atrás, vale, pero a 13 son eu, e digo, bueno, carallo, non vale un peso. É así, e o ego nunca cheo é. Feminismo do cotiá. Vivir con coherencia. Vivir con coherencia pasa por retirarlle a validación a moitos homes e mandalos rascar os collóns. É o que dixo no reel ese, consejos para a juventud. Ti como a muller non tes por que trajar con que vayan por aí dicindo é que é unha intensa, é unha tóxica, é que se flipa, é que tal. Ti podes dicir o que che dé a gana. Ti podes dicir, é atontao.